É unha empresa familiar, pero dende agora cun alcance global. A Cetaria Mariscos O Grove acaba de poñer en marcha o seu particular proxecto de desenvolvemento que inclúe unha mellora das instalacións do seu centro e a creación dunha páxina web. O seu novo portal permite a venda directa de marisco a través da internet. Comercializamos tamén a partir na páxina web todo o produto gallego que temos aquí. Tratamos de darlle un maior empuxe ao produto galego. Na empresa tamén se levou a cabo unha renovación dos seus equipos para un maior aforro enerxético. Tamén se instalou un circuito pechado de auga de mar en planta baixa e planta alta para a estabulación dos crustáceos, permitindo un aumento do valor do produto. A raíz destas axudas o que fixemos foi mellorar un pouco o que é a páxina web e melloramos o que é as instalacións, porque necesitamos, por exemplo, un equipo de frío mellor, cousa que antes non tiñamos, temos uns filtros biolóxicos que nos permiten mirar toda a agua dunha maneira rápida, porque está máis limpia, e despois, coa páxina web, gracias a pescaderías, a axuda, o que estamos intentando é levar o produto local a toda España, pero sempre cunha marca de distinción, que é o produto galego. O proxecto financiado a través do GAL Ría de Arousa beneficiouse dunha liña de axudas da Consellería do Mar. Estas partidas buscan impulsar iniciativas que contribúan a desenvolver as zonas costeiras do país, promocionando innovación e impulsando a xeración de emprego. De feito, con estas axudas, Mariscos O Grove incrementou o seu cadro de persoal, pasando dos 6 aos 8 empregados. Para a Conselleira do Mar, todo un exemplo a seguir. Unhos empresarios que deciden seguir apostando por incrementar o seu negocio, por apostar por os produtos locais e con isto están posicionando un produto do Mar de Galicia en toda España. Quintana aproveitou para anunciar que os grupos de acción local do sector pesqueiro se van beneficiar de preto de 11 millóns de euros para desenvolver os seus proxectos ao longo do 2018.